Xeliña fala galego. A Xeliña é unha nena pizparrela que naceu nunha aldea a carón da fermosa vila de Sarria. Vai xa para 7 anos. Os pais da Xeliña son galegos, o mesmo que a súa familia toda. E consideraron moi natural falar ca súa nena na lingua galega que eles adoitan acotío. A Xeliña, pois, deprendeu a falar na lingua nai dos galegos, pese a que esta determinación dos pais de Xeliña non foi ben vista por moitos. Lémbrome moi ben de un día que estando os pais e a nena nun comerciocho da vila, ao decatarse que a nena falaba galego, moi aflixida, compunxida, chea de lástimas pola nena e de noxos polos pais, exclamou a tendeira: «Oh, e le habla en gallego! Que pena que non le habla en castellano, con lo riquiña e fina que es la niña. Si fuese un niño aún pasaba, pero enseñarle gallego a unha niña tan guapa...» O tempo foi pasando, de que a Xeliña tivo 4 anos. Entón, seu pai fíxolle ver que cada pobo ten a súa lingua e que compre coñecer moitas linguas para se entender con moita xente. Cando andaba nos 5 anos, a Xeliña emprincipiou a ir á escola como todos os nenos. Co que eu entendo, non se atopa en inferioridade de condicións a Xeliña, senón, máis ben, todo ao contrario. E é ben sabido que é máis doado de aprender unha nova lingua cantas máis linguas se coñecen. Ademais, compre que non esquezamos que xustamente a lingua é o máis grande logro colectivo dun pobo, aquilo que lle dá carácter. O pobo que renunciase á súa lingua renunciaría ao seu mesmo ser, e conste que non é doado para ninguén conquerir o ser de outro, polo que quen renuncia á súa lingua normalmente renuncia a ser. En vista do dito, nestes días de festa maior en Sarria, preguémoslle ao San Xoán, noso padroeiro, que faga unha chisca de luz nos miolos de cantos galegos, por consideralo máis fino. Privan aos seus fillos das recoñecidas e indubidables ventaxas que ten para estes a de aprenderen a falar na lingua galega. Xela Arias foi dende nena unha gran defensora da cultura galega. Un gran exemplo de defensa da nosa lingua. Este ano, 2021, a RAG dedícalle o Día das Letras Galegas. A Real Academia Galega dedícalle o Día das Letras a Xela Arias Castaño, unha das voces máis destacadas da poesía galega contemporánea. Fixo tamén unha importante labor como editora e tradutora, xa que verteu ao galego moitos clásicos da literatura universal. Xela Arias naceu o 4 de marzo de 1962 e foi escrito no Rexistro Civil de Sarria, Lugo. Era primoxénita de Amparo e Valentín. Puxéronlle o nome de María de los Ángeles, pois daquela non se permitían os nomes en galego, pero todos lle chamaban Xela. A etapa do parvulario e primeiro de primaria pasou na Xela no Colexio Fingoi de Lugo, un centro de ensino privado do que fora director Ricardo Carballo Calero e caracterizado polas innovacións pedagóxicas. En 1969, seu pai, que era mestre, foi trasladado a Vigo. Nesta cidade, Xela rematará os estudos de primaria no Colexio de Sárdoma Moledo e os de bacharelato no Instituto Castelao. En 1973, con 11 anos, gañou o primeiro premio de contos infantís da Asociación Cultural Coruñesa, o Facho. O conto titulábase A fraga dos paxaros voadores e a fraga leopardicia. Ao rematar o bacharelato, como se expresaba moi ben en galego, comezou a traballar en Edicións Xerais. Neste editorial traballou na sección de creacións e investigación. Ademais, foi correctora de estilo e editorial de varias coleccións. En 1986, Xerais publicou o conto O gato gallado e a andoriña ceña, traducido por Xela Arias ao galego. Edicións Xerais, na súa colección Xabarín, publica o conto das bruxas, traducido ao galego por Xela. Foi sempre moi activa na defensa das causas populares. Manifestouse a favor da normalización do idioma galego e das causas feministas. En 1990, Xuntanza Editorial da Coruña publica o anexo Fidalgo Don Quixote da Mancha, de Miguel de Cervantes, traducido ao galego xunto con outros por Xela.
No curso 91-92 comeza os estudios de Filoloxía Hispánica na Universidade de Vigo, o que lle permitirá anos despois exercer como profesora en diferentes institutos. En outubro de 1994 nace Darío, que será o único fillo de Xela e do fotógrafo Xulio Xil, co que casara en xullo de 1992. A Darío dedicaralle o seu libro de poemas Darío a diario. O 20 de xaneiro de 1995 consegue o cambio oficial do seu nome en galego, María do Sancho, polo que realmente era coñecida Xela. Darío a diario publicouse no ano 1996 en edicións xerais. Na foto da portada, realizada por Julio Xil, pai do neno, apareceu o propio Darío no momento de nacer. En 1999 comeza a traballar como profesora de lingua castelá e literatura no IES Terra de Xallas. Nos anos posteriores percorrerá outros centros e rematará a súa carreira profesional no IES Álvaro Cunqueiro de Vigo. Xela faleceu en Vigo o 1 de novembro de 2003, aos 42 anos, despois dunha vida intensa dedicada á poesía, á tradución, a Galicia, ao seu idioma e á súa cultura. Vaya vida curta pero intensa, mira que traballou esa muller. Unha persoa que desenvolveu innumerables facetas como a poeta, a traductora en varias linguas, editora, mil cousas, incluso profesora. Vide, convídovos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido a vos ver. Ven que te reto a te ver a ti desde ti en ti. Xa é tempo de pararnos, a ver para nós e dende nós. A nosa lingua merece un acto de reflexión. Como está? Que faremos? A que esperamos? E ti, que vas facer? Moi boas, compañeiros e compañeiras, que nos acompañades nesta 13ª Romaría das Letras Galegas. A nosa homenaxe a Xela Arias e por extensión a todos aqueles que fan e fixeron tanto pola nosa lingua e cultura. E facémolo con un baile do alumnado de sexto de infantil, co seu Movendo o Pé. Teño un problema con difícil solución. Cando escoito música acelera o corazón. Como unha boliña comeza a medrar. Cando me dou conta xa non podo parar. Si, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé. Se en algún momento a xente comeza a mirar, convido a todo o mundo a poñerse a miña par. Todo é ben sinxelo, hai que deixarse levar. Xa verás que pouco a pouco imos bailar. Si, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé. Mira o movemento especial. Cara a un lado, cara ao outro, cara adiante, cara atrás. Pode solto, agarrado, mais non pares de danzar. Todo o mundo preparado. Imos facer tremer o chan. Si, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna,
movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé, movendo a perna, movendo o pé, movendo a perna, ai, movendo o pé. Buf, non pode un parar quieto ainda isto. Verdad, compañeiro? Xela Arias comezou a escribir dende que era nena. A proba dela é que con só 11 anos gañou o 6º concurso de contos infantís O Facho, co seu conto A Fraga dos Paxaros Faladores e A Fraga da Leopardicia. Escoitémolo, son os nenos e nenas de segundo de primarios que nos lo contan. Hai xa certa cantidade de anos, non sei cantos, estaba eu na miña casa de Xumil e tive unha idea, ir viaxar e explorar o mundo. Pois ben, comecei a facer as maletas recollendo todos os meus trebellos. Metín as maletas en luces no ascensor e baixei. No coche e a correr, ia a 200 por hora. Ese coche meu é un leopardo a reacción que inventaron uns científicos amigos meus, que por certo dixeronme que puxera anuncios e dixera a xentes que no seu laboratorio teñen unha medicina que o que atome dura millóns e millóns de anos. Este laboratorio está na Rúa Saturno, número 20, piso 100.000. Cheguei a unha fraga, pero esta fraga era pequena, e os seus únicos habitantes eran paxaros faladores. Os cales arrodearon o segundo cheguei. Eran moi grandes como xigantes. E un que estaba traxeado con camisa branca, levita negra e calzón floreado. Díxome: "Pides pío pío os turistas e xango". Quere dicir os pío pío saúdan aos turistas estranxeiros. Eu estirei a man para dicir encantada de coñecelo. Pero el alargou a pata. Eu asustada preguntei: "Que significa?" Pío pío quer tristar pasta. O que quere dicir pío pío quere chocar as patas. Eu estirei a miña perna e deille un bico. El quixo me dar o seu bico, pero co gran peiteiro que tiña, esnafoume a cara, botei un berro. Ai, eles botáronse a reír a gargalladas. Cando menos o pensaba eu, chegaron 2 cegoñas e trouxeronme amorates laranxas e follas de árbores con cagallas de gato. Coñín os amorates e as laranxas. Díxenlles que as follas de árbore con cagallas de gato non eran usadas na miña terra para comer. Logo trouxeronme a caracocha dun árbore e rubironme a el botándome axiña polo ar para que voara eu. Naturalmente, caín ao chan. Eles botáronse outra vez a rir a cargalladas. O paxaro de levita negra, que era o xefe, díxome: "Fabi, sexamos sin ver a levar". Cousa que quere dicir: persoas estranxeiras non saben voar. Eu dixenlles na miña terra somente voan os paxaros e os avións. As persoas non voamos, non temos as. Penso que vostedes debíanse descatar de que eu non teño esas plumas que así ensarilladas semellan mesmamente follas de rosas que son as as. E por iso non podo manterme no ar. Agora, se vostedes me permiten, voume. Xes, xes. Dixeronme eles que quere dicir. Sí, sí.
Mais de súpeto decateime que tiña desaparecido o meu coche. Ai, meu coche queridinho, costoume 100.000 pesetas e as pernas cansas de rubir ata o piso 100.000, con 100.000 escaleiras en cada piso. Ai de mí! Lambóns, onde me botaron? Botei a correr e de repente apareci na outra fraga. Chamábase a fraga leopardicia, porque estaba habitada por leopardos. Todos estaban vestidos con mantos de cor amarela forte con pinturas mouras. Cando cheguei ao pé deles, o máis grande plantouse diante miña e conduciume a unhas árbores e mandoume sentar facendo unha reverencia. Logo pasaron leopardos e leopardas que máis tarde se xuntaron por parellas e ao pasares a carón nosa os machos abrían as súas bocas amosando os seus dentes branquiños e afiladísimos e bruaban. Cando rematou toda aquela requiloria, conteille ao leopardo xefe o que me pasara antes de chegar eu aquela fraga. El ofreceume 2 leopardos para poñer debaixo dos meus pés para que me levaran ao meu coche, porque estes leopardos tiñan moi bo olfato e ao mellor acertaban con el. Púxenme sobor deles como se foran uns patins de patinar e correndo nun instante levaronme cabo do meu coche queridinho. Lle dar unha aperta de contente, resulta que aquel coche era de manteiro. Insultáronme, ai, que farei de min? Corrín e corrín ata chegar ao país dos magos, petei en todas as portas e ao cabo atopei un home que tiña gañas de traballar. Contei o que me acontecera pouco tempo antes. Eu, por medio da maxia, podo voltar o tempo o teu coche en coche normal, como el era antes, e se queres tamén te podo poñer unha lustre aló na túa terra. Grazas, meu amigo. Agradecería moito. Estes países non son do meu xeito. Fomos ao lugar onde quedara o coche feito unha beluga de manteiro. O mago dixo: Campas, titus, leirocus, lustitus, jarcos. E eu aparecín na miña casa. Cando ia fora da miña casa para ir cabo dos amigos de meu a contares todo o que me acontecera, espertei. Resulta que todo fora un sono. Que desilusión! Primeiro premio na sección Contos de nenos do 6º concurso de contos infantiles. O facho patrocinado pola entidade Caja de Ahorros Monte de Piedad de La Coruña e Lugo, publicado en La Voz de Galicia, o 3 de febreiro de 1974, con ilustracións de Paulo e Manolo Camaño. Busco o modo de acompañarte sen estorbo, que sexas o meu carón creador de ti e mailo mundo que apañes. A literatura e o arte están a un nivel superior aos sexos. Son cuestións de sensibilidade, non de xéneros. Dis ma, e consegues 8 pasos, seguidos sin axuda cara a nós.
Vesme, son a nai que te pariu, e coida facer o necesario porque avances. Comigo os despoxos de vos en min, nace en min. Só é poesía aquela que non busca vitorias. Só será poesía aquela que non afoga nas derrotas. Hazme oír, agora gusto que conxugues ben o verbo dos posibles, e que te esquezas esa radio de cousas previas. Amarra sempre os pensamentos. E ves ti, agora, primeiro imaginado e xa querido, logo presente nestes cuartos a diario. Hai posible en ser muller un privilexio imposible de transferir? Vamos a outro baile. Veña, imos alá con Perico Pérez a terceiro de primaria. Xela Arias naceu en Sarria, Lugo, e ali eran os seus pais, Valentín e Amparo. Foi unha escritora extrema, de palabra tensa e contida, que deixou tras de sí un regueiro de poemas, pero tamén de traducións ao galego. A pluralidade e a diversidade das que fixo gala na súa vida son as marcas de identidade que guían a programación do Consello de Cultura Galega para o Día das Letras Galegas. Xela realiza os seus estudos de bacharelato en Vigo, ao mesmo tempo que publica revistas e xornais, pero non pasará moito tempo antes de que Xela deixe os estudos con apenas 18 anos, entrando así en Edicións Xerais de Galicia, no ano 1980, e 6 anos máis tarde publica o seu primeiro libro, Denuncia do Equilibrio. Este libro considérase un libro adiantado á súa época, que non se define como modelo da década, sendo propia autora que non se identifica nin ca xeración dos 80 nin dos 90. Rupturista, transgresora e valente son un dos poucos adxetivos para cada das súas creacións.
En 1990 sorprende cunha nova obra Tigres como cabalos. Os seus poemas son rodeados con imaxes espidas dela, máis de Xulio Gil. En 1994 nace o seu único fillo, Darío. Nel inspira a Xisela para escribir o libro Darío a diario, no cal a escritora saca o seu lado maternal para brindarnos a súa mellor obra, uns poemas sobre os primeiros anos de Darío. Tiña 41 anos cando un infarto acabou coa súa vida. Faleceu na cima da súa trayectoria artística. Súa vida sempre estivo comprometida coa defensa do galego e da nosa terra. Non te mola, ilustrado por Luz Veloso e publicado en Galaxia, representa a única obra narrativa da escritora Sarriá, máis coñecida pola súa faceta poética e o seu traballo no mundo da traducción. O texto compónse dun total de 16 contos escritos a principios dos 90, cando a autora contaba con preto de 30 anos de idade. Neles, a escritora ofrece un retrato á súa infancia e retrotáese ata os 9 anos, para relatar as vivencias do día a día e da súa propia familia. Non te mola xunta historias unidas cun fío condutor que aportan ao lector unha biografía emocional dunha infancia que se proxecta á actualidade. Tigres como cabalos. Pouco agardaron uns anos máis, ata comezos dos 90, para coñecer a súa segunda obra, Tigres como cabalos, un poemario pioneiro e un exemplo da vocación da autora por romper as barreiras da linguaxe, e na que os seus poemas dialogan cunha serie de fotografías de espidos realizados polo seu esparella Xulio Gil. Mostran corpos espidos, o dela e doutros, e a recepción non acompañou realmente ao sentido que ela quería daquela obra, o da beleza, da liberdade dos corpos que se achegan, aproxímanse e ámanse. Un canto á liberdade, animando a reler e recuperar unha obra que permite celebrar esa diversidade sen tabús. Denuncia do equilibrio. Xela dá a oír a súa voz por primeira vez en 1986, cando publica a súa primeira obra, Denuncia do equilibrio. Nel danos saber o arrebato dunha voz nova, independente, propia e que está por medrar. É un libro moi audaz que traballa a lingua ata o extremo, ata desartellala. Cuestiona a orde establecida, altera a sintaxe convencional, rompendo sílabas, cambiando o tempo dos verbos, descolocando palabras, afonda con inquedaza na voz interior dunha poeta orixinal que transmite o desacougo da vida cotiá, das emocións e do amor. Darío a diario. En 1996, Xela Aria publica unha colección de poemas curtos, áxiles e naturais, acompañados por ilustracións de Iván R., que lle dedica ao seu fillo Darío, e a que lle fai chamar Darío a diario. Ofrece unha visión desidealizada, realista e ao mesmo tempo fonda e entrañable da maternidade. Ela mesma declarou que Darío a diario non naceu coa vocación de ser o que é hoxe, un libro encadenado e público. Naceu coa necesidade de explicarlle ao seu fillo un manifesto íntimo e interno de intencións maternas nas que el mesmo, polo feito de existir, obrigaba a movela. Os poemas veñen acompañados por ilustracións do artista Iván R. Sabedes que dicía Xela Arias? Que nunca xamais me diga alguén que non entende de poesía. A poesía non se entende, síntese ou non se sinte, faise ou non se fai. Pois de poesía vai o tema. Un dos seus poemarios máis coñecidos foi Darío a diario. Tamén escribiu Intempéride, onde fai unha defensa da desobediencia e da necesidade de saltar normas. Darío a diario. Hai que usar este atar, senón obre o que propoño. A ver o saber, así se fan persoas humanas. Se tires, nunca máis feliz. Darío a diario. Invasión que se me convén fantástica. Invasión sen ocasión. Invadiuseme a vida de cueiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de colores, de risas, choros, agarimos. Darío a diario. A túa man ocupa un cuarto da miña xigante, por iso detesto un pouco tantas palabras. Todas para ti, son a raíña parlante, emperatriz de sonidos guturais en diante. Todos los bebés son tú, a ningún como a ti. Todos los nenos son tú, a ningún como a ti. Todos los adolescentes son tú, a ningún como a ti. Todos los mozos son tú, a ningún como a ti. Todos los ancianos son tú, a ningún como a ti. Todas as rais son eu.
único! De Intemperium. Así aquí, neste lenzo amaxinado e suxestivo. Non me sei se non me trato aquí. Non me sei se non te trato aquí. Non te sei se non me trato aquí. Carai, que profundo! Isto é un pouco complicado. Dis que se chama arte. Xela, sen dúbida, era unha superheroína da nosa lingua, ou non? Sí, tes toda a razón. Sabes quen son os superhéroes e superheroínas? Mirade vos mesmos aos peques de quinto de infantil e xulgade vos mesmos. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe fantástico, simpático, dinámico, ai vou. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe fantástico, simpático, dinámico, ai vou! Son o máis veloz camiñando cara atrás. Teño unha memoria que ninguén pode igualar. Invento palabras para escachar a rir. Fágome invisible se non miras para min. Sei ler un libro do revés, facer lazadas nos zapatos que non podes desfacer, saltar a pata coxa sen cansar, poñer os ollos ben abertos sen pestanexar. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe. Coas dúas mans, pegar chimpos moi fortes ou esbirrar, facer de home bola indo a rolos polo chan, voar coa miña mente cando empezo a imaxinar. Teño brazos fortes de metal, tes que ter coidado cando te vai a abrazar. Son o máis larpeiro do lugar e coa boca chea son capaz de cantar. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe. Eu son superheroe, unha superheroína e cos meus superpoderes fago cousas divertidas. Unha superheroína, un superheroe. Superheroe como Antía, como Bryce, como Celtia, como Xian, como Uxía, como Iago, como Icía, como Antón, como Noah, como Roy, como Lua, como Joel, como Rosalía. ¡Sí! ¡Somos superhéroes! Estou flipando, non teño palabras. Ai, compañeira, vas flipar agora cas cartas do alumnado de ESO. Primeiro e segundo.
Nós nunca seremos individuos hidropónicos, felices de non ter vínculos nin memoria. A biodiversidade do Cambre a ser o noso antídoto. Instalados nun coche habitable será o coñecemento punto central deste universo. Queremos saber facer e entender. Queremos a nosa inteligencia ao servizo de mellores causas transformadoras. Nós xa somos o Cambre e non concebimos outra cousa. Rosalía, Castelao, Xoana Torres, Otero Pedrallo, María Mariño, Uxío Novo Neira, Díaz Castro, Iglesias Alvarino, Emma Pedreira, Olga Novo, María Reimonde, Teresa Moure e tantos outros. E ti, Xela Arias, tamén ti. Por ires diante, por proximidade no tempo, por afinidade de voz, estética, por non soportares ningunha mentira como da Ticia, por seres sempre verso solto, fonema esgazado, equilibrista da beleza en danza no epicentro da incerteza. Un pé no rural e outro na utopía, unha man na terra e o mirar nas estrelas. Un sabermonos desde aquí, parte deste todo que sostén a vida. Unha vida que se perpetúa en horizontal como ti entendías. De ti, Xela, facémonos eco e declaramos tu día. Tócanos ser grandes, creadores de nós mesmos, desdeñosos do mesquiño e pouco nobles. Tócanos observar, aprender, corrixir e decidir desde a liberdade o que nos permita ser. Faremos nosos os soños cos que arroupaches a Darío. Almas que non caducan. Porque somos fillos, fillas, netos y netas, como a ti, las deusas de 1000 brazos. Veunos todo de sí o non tener medo. Faremos o que haya que facer. Renacerán en nosos superpoderes perdidos. Pintaremos os nosos dedos de 1000 cores, os nosos pasos, as nosas horas. Irán as nosas miradas 1000 perspectivas. Arroparán os vagos transiles de luz en arcos de bella, caro por día, desde as raíces. Galicia, no horizonte somos nós. O soño nunca vencido dos mellores. No cotiá da convivencia, teceos alrededor a nosa memoria do esforzo, da confianza, o agasallo do silencio que honra, a palabra que non mente. Un substrato de coñecemento onde xa se mola a fecundidade. Saberemos decidir, no centro do furacán, respiramos. Como non nos ven e nos soen, queren facernos pensar que non existimos, pero aquí estamos. Miramos a paisaxe e o país dende a fiestra. Vamos nas veas seiva agraria, a súa memoria, nos pés e no ritmo do paso, nas mans e na caída dos ombros, nos cadrís e no xeito de apousármonos, no dicir e na danza calada. Malia sabedio, nós xa casi non pisamos o rego. A imaxe aquí non suplantou a vida e alternamos en equilibrios, sospeitas e certezas. Sigo flipada, fainos falta algo de ritmo, entón vamos bailar con Carmiña e primeiro de primario. Ven, Carmiña, a bailar para todos vós. Animádevos nas casas e deixádevos levar pola música.
Xela exerceu un gran labor como traductora da lingua universal. Non oístes falar de Drácula, o bosque animado, as bruxas, pois foi ela que nas traduciu a nosa lingua. A que non sabedes? Xela tamén escribiu un contiño de bruxas e contánnolo os nenos e nenas de sexto de infantil. Había unha vez unha muller que tapaba por bruxa. Certo día as mulleres de Vilarcí colleron e foron para a feira. Era a feira nun pobo cerca dali. Cando era de noite as mulleres sentaronse e tuvaron moito medo. Sabían como cruzar o puente do río, porque non se vía o puntillón. De repente apareceu a muller que tomaban por bruxa. E despois as señoras le dixeron non podería facer que veixades o que iba a pasar no trigo. Non podemos dicirle a ninguén. Non a contaremos a ninguén. De que van a ter. Ben, dixo a bruxa. Rotou os dedos e saíron de cada dedo unha bombilla eléctrica de cores. As mulleres cruzaron o río e a bruxa morreu. E voltaron a mí. E agora vai de cumbia. Que non? Os de cuarto de primaria van vos decir de que vai. Aí están ca cumbia de San Benitiño. Se vas a San Benito, se vas a San Benito.
dixestes? Que vos gustaban os contos? Que queredes sair máis? Vale, pois aí van os contiños do Gato Gallado por Jorge Amado que vos van contar os vosos compañeiros de terceira e cuarto de primaria. O gato gallado e a andoriña señá. Cando ela pasaba risoña e algareira, non había paxaro en idade casadeira que non salaiase. Era moi xoven aínda, mais onde fose que estivese longo cercaban todos os mozos do parque, facíanlle declaracións, escribíanlle poemas. O rei señor serenateiro sonado viña ao claror da lúa cantar a súa fiestra. Ela ría para todos, dándose. Non amaba ningún. Libre de todas as preocupacións, voaba de árbore en árbore polo parque, curiosa e conversadeira, inocente corazón. No dicir xeral non existía en ningún dos parques por ali espallados. A andoriña tan bela nin tan xentil como a andoriña señá. O gato gallado e a andoriña seña. Andoriña seña, a máis da vela, era un pouco tola toliña, quédalle mellor. A pesar de frecuentar aínda a escola dos paxaros onde o papagaio dictaba a catedra de relixión. Era tan xoven que os respetables pais non a deixaban saír á noite soíña cos seus admiradores, mais xa estaba metida a independente facecheando de manter boas relacións con toda a xente do parque, amiga das flores, das árbores, dos parrulos e das galiñas, cos cans e das pedras, dos pombos e do lago. Con todos ela conversaba cun airiño de superficie sen se descatar dos paixóns que ia espallando ao seu redor. Fin de estación da primavera. Os pais da señá ían rifando con ela, mais estaban tan conmovidos co propio heroísmo, tiveran a coraxe de afrontar ao gato gallado para salvar a filla, que non rifarán demasiado. A andoriña pai dicíalle a andoriña nai: Nós amamos a nosa filla, nós salvámola. A andoriña nai respondía: Nós somos vos pais, protexemos a nosa filla. E ollábanse admirándose mutuamente. Prohibíranlle terminantemente a andoriña que se achegase de novo ao inimigo feroz. Se os xuramentos da andoriña xoven non teñen ningún valor, bruscas prohibicións só fan aguzarlle o interese e a curiosidade. Non é que a señá fose unha desas andoriñas as que abonda con que se lles diga non fagas iso para que inmediatamente o fagan. Ao contrario, tenra e obediente, ela amaba aos pais, comportábase ben, era amable e bondadosa. Continuación da estación da primavera. Era o rei da primavera, o soño dun poeta. O gato gallado tivo vontade de lle dicir algo semellante a andoriña señá. Sentouse no chan, alisou os bigotes e a seguir só preguntou: Ti non fuxiches cos outros? Eu fuxi, non teño medo de ti. Os outros son todos uns cobardes. Ti non me podes alcanzar. Non tes as para voar. És un gatazo, aínda máis tolo que feo. E mira que és feo. Feo eu? O gato gallado riu riso espantoso de quen perdera o costume de rir, e desta vez ata as aves máis caraxudas, como pau Brasil, un xigante ficaron atarrecidas. Ele insultouno e el vai na matar. Pensou o vello candalés.
Bueno, os contos están xeñal, pero vamos facer unha paradiña para mover o esqueleto cun cuarto de infantil, co seu Móvete. Pasos pequenos, pasos grandes, todo é camiñar. Aparto as pedras do camiño, porque se queres aquí estou comigo, has de contar. Sempre terás un amigo. Se hai problema hai solución, e se ti queres, por que non? Deixa de mirar o embigo. Se miras ben, mira para quen, porque un máis un xa suman 100. Atento a isto que che digo. E móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é. Busca un ombreiro onde arrimar, pon ti o teu e así xa está, non necesitas motivo. O movemento que che dá, abrindo sempre as túas mans, ofrecendo sempre abrigo. Son un berro solidario, un corazón voluntario, un abrazo necesario. Son movemento, son un saúdo diario, son un poema cantado, son como un cadro pintado con sentimento. Mirando a fronte poderás ver como o mundo vai cambiar con sorriso pequeniño, porque o pequeno medrará e se di si axudarás. Sabes que conto contigo. E móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete. Non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é. Son un berro solidario, un corazón voluntario, un abrazo necesario, son movemento. Pom, pom, porom, pom, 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 porom, pom. Pero ti que fas? Estou escoitando un conto de Rodari traducido por Xela. Anda, pois non seas egoísta, compárteo connosco. Bueno, vale, non te poñas así. Aí vai un conto ao teléfono contado por primeiro de primaria. Inventamos números, inventamos. Comezo eu. Casi que un casi, que dous casi, que tres casi, que catro casi, que cinco casi, que seis. É moi pouco, escoita estes. Un remillón de billóns, un caldeiro de milleiros, unha inmensidade de un inmensidón. Eu xa que logo invento unha táboa. 3 por 1, Trento e Verdún. 3 por 2, chalanas e bous. 3 por 3, leite con café. 3 por 4, toro e labrazo. 3 por 5, subir nun brinco. 3 por 6, amarrar os reis. 3 por 7, dalle un moquete. 3 por 8, visto e resolto. 3 por 9, xa nada se move. 3 por 10, volve outra vez. Vaya, vaya, que menuda risa nos botamos.
Si, compañeira, este alumnado de primeiro de primaria é ben simpático. Toca baile, non? Xa vexo que entendiches ben un conto, unha de baile, unha de xela. Pois veña, deixamos paso a segundo de primaria, con Meu caldo, meu grelo. para remate, parece que toleaches. Que faz agora con eses sobres? Non toleo, non. Son as cartas do alumnado da ESO, terceiro e cuarto. Transitamos no raíl da utopía e a desinencia libre, para non sermos atrapados na distopía que nos ronda. Fronte ao dominio, hipercontrol, carencias, deshumanización, recoñecemos as novas peles da serpe, a bella serpe de sempre.
Non lle temos medo. Moucho, serpe, non lle temos medo. No horizonte brancos unicornios aparecen nos auga. Obrigados. Domingo Fontán, Xoán, Díaz Parra, María Miramontes, Pousa Antelo, Valentín Arias, Xosé Antón Pedreira, Xosé Iglesias, Margarita Lema, Manuel Rivas. Como moitos outros, salvaron o mapa das zonas a defender. Todos os versos libres reventan as maletas, e a Galicia saenlle cos pés descalzos aos saberse sen cabeza. Non debía pasar, non debía pasar. Cun pé na natureza como a ti, Xela Arias, non ignoramos que somos cultura urbana e que nos costará brancexar en todos os contextos. Tampouco nós seremos da nosa xeración. Galicián, moa. Saudade fonda. Correr cara ao que non sabemos se existe. Habitantes, ao fin do paraíso que todos negan, e os converte en ferida. Saltos verbas que xamais foron ditas. Nunca máis deixar queremos que falen por nós, que decidan por nós. Hai espellos que distorsionan. Porque non nos dan o altavoz, pensan que non falamos. Caerán un día as mentiras, renacerá unha confianza nova. Sabémonos que han de sostérmonos nun pé no centro romeiro. Semente somos que o presente precisa. Chora, chora, que Chora vai seguir chorando agora. E logo, por que? Ai, dicía Eva e Lela Leliña. Ai, que emoción, compañeros. Esta recta final da Romaría está sendo intensísima, ou non? Sabedes que me falta a min aquí? É que estou seguro que ao outro lado das pantallas tamén o botan de menos. Que en todas as romarías hai unha actuación especial. Pero que pensas? Que nos íbamos a olvidar dos nosos mestres? Aquí están interpretando a Xota de Farades e a Muñeira de Abellá.
Para ti, Xela. O día 17 de maio dedicamos a ti as letras galegas. Contra a esperada muller e escritora, a soñar novas ondas. Marchaches cedo da vida, pero deixaches chama no ouvido e as recordo medrar. Dos teus poemas, corpo, terra, corpo, estrean luz novas estrelas cada noite. En Sarria, Lugo, Vigo, vagabundean as túas pegadas. Na topografía das nosas peles, faste seda e seda. Nas noites, días de lúa chea, seremos en comunión pó da primeira explosión da vida. Os teus versos desapalabrados, o teu nome de as, o teu ser de autenticidade, impronta, e é en nós xa, relato sempre. Xela Arias para nós resultounos unha autora próxima, unha nena de barrio e vida proletaria. Gustounos o feito de que tiveste a valentía de deixar os estudos e ser quen de retomalos con éxito. Exemplo de rebeldía adolescente, decide non presentarse aos exames de Couto. Admiramos a súa poesía e o seu talante por ser distinta, transgresora, auténtica. Ten unha visión crítica dos estudos académicos. Escolle camiños inexplorados, escolle a vida para aprender. Nas nosas voces regalamos algúns dos seus versos. Son dun tempo de espectáculos lanternas e acebeches comigo. Tamén sei dunha violencia de silencio en serpe oculta de maligno que maldigo. Xoia de versos anticipados, escriba nua da noite, logística fugaz, coñecedora da vida, amamantada dunha lingua de ouro. Porque sei de seres verdadeiras tamén cantando veneno, e máis das inmensas prosas do descanso. Pero é que as miñas zonas tamén son rostros conxestionados polo traballo. Maldigo o prezo da vida que arrastra. Fusilo en min a disciplina da ordenanza. Convídovos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido a vos ver, ven que te reto, a te ver ti a ti desde ti en ti. Ignoro que lugar é este onde me atopo, cos meus osos e os silencios das palabras. Detesto esa voz que ven tan alta, coa que persegues da miña morte detalles. Só teño para ti xestos primarios, despedazada, outros xa van gastados. Un día tiven desexos e cumprinos. Na roda da fortuna xoguei con talla. Se xa só teño necesidades, que distingue entre esas frases é outro de quen falas. Solicito que o vento me espante como o verbo e a palabra, que a palabra e o verbo me espanten como o vento. Que ollos mirarán os meus ollos? É a favor que me permitas naquizar as estadías freadas. E ainda hoxe que segues lebre as gotas do ritmo, hoxe que te aficiones a equilibrar os eixos, rebenta o garito das inmundicias e transformas todo o silencio, as longas exposicións. Toda a mirada a verba desolada, e ese é a final de todos os versos apalabrados. Cuestione o seu tempo monocorde o calcocho ao misterio. El que somos nós escribindo bebendo por non suicidámonos? Pois non saberíamos utilizar o desencanto para vencer a estadía. Son quen de poñer todo na túa man, de esquecer fallados repentinos e sombras doutras falas que me arroupan. Son quen de verquer chabrazos de contos, brazadas, chaves de melodías. Pero deixa agora que esquezan os nosos nomes, os paxaros que ensinamos, e volvan novos o tempo da inocencia. E, deixa agora que esquezamos onde van os novos corpos en traslado. Entón serei eu quen lle preste o teu sono ás fontanas de Xadmín e ás augas novas. E quedamos, sós acariñando e os teus ombros e os teus pés, e todo ti, a min que me reserva os areais na noite e ti. Na raia da videnza, tan as claras, eu tributo, distraída dos pans, cada pedazo entre o noxo das brasas, no malestar do cotiá, ese odioso caníbal dos meus ollos. Ata aquí chegamos, queridos espectadores. Un ano máis, quedamos coa sensación de ter feito unha pequena homenaxe aos escritores, que coas súas plumas e as súas obras que foron deixando pegadas, podemos nos sentir orgullosos de ter nacido en Galicia. E por último, deixámosvos cos nosos alumnos de quinto a sexto de primaria, que fan o himno galego, e vai en versión karaoke, para que o cantedes dende as vosas casas. E vémonos na 14ª Romaría das Letras Galegas, e como diría Xela, ámame coa lingua, fálame. De certo, a vida ia en serio.
Decálogo antifriaxe. En resposta ao testamento cláusula que nos deixou Xela Arias e nos mostrou Antón Santamarina. Como beneficiarios do testamento de Xela Arias, asumimos o legado da outorgante co compromiso de: temos que ser a voz de Galiza, recoñecida, a da alegría e xenio na ollada que resplandeza como faro central do Atlántico. Un festivo rechouchío nas redes do multilingüismo. Queremos ser voces escoitadas, soños de futuro, a seren, auga, árbores, vida, reserva necesaria de biodiversidade. Queremos ser a voz libre, sen medo, que emociona o mundo, que convoca outras voces en infinita progresión. Ser coro de armonía con voces de todos os povos e músicas do mundo. Abanear todas as asimetrías a ritmo da muiñeira, devagariño ao ras da terra, cámbialo todo. Temos que resgatar da utopía o soño máis ambicioso que nos mova cara a un mundo máis fermoso, máis limpo, máis humano, onde nacer e vivir sexa algo a desexar e doado. Habémolo lograr creando redes locais. Queremos ser un eco de fortaleza no mundo, con acento e forma propia, como a allada riseira da frondura dos prados. Cantan as ras e os grilos e seguen con nós as abellas. Nós temos que ser nós, lograr o que queremos, saber que nos fai felices, que nos gusta, que temos para que ninguén sexa nós. Nós temos que ser a conciencia viva do que deixamos atrás e facer que se valore, móvenos a débeda dos vínculos. Precisamos máis asignaturas en galego, aumentar a súa presenza, como oferta de estudo nas mellores universidades do mundo, e pornos todos a difundilo en audios e documentais. Tamén nós ser fora os mellores embaixadores, e engallolar o mundo. Que ser creadores de coñecemento na ciencia en galego, e xa nos traducirán. Outros países fan, copiemos as boas prácticas. Temos que asumir a lingua como sinal de identidade, asociado ao éxito no cine, no teatro, nas artes plásticas, no mundo empresarial, no deporte, na ciencia. Dar testemunho do bo facer en todos os campos. Estar á altura do generoso esforzo dos nosos escritores e da xente nosa que non claudicaron e souberon soster a vida e logralo con consenso. Idioma e cultura. A cultura, o idioma, son recursos, son tamén riqueza. Nas páxinas web de concellos, oficinas de turismo, as páxinas da nosa historia nas mellores plumas. A posta en valor do noso patrimonio. Toda Galicia a moverse, rutas guiadas por arqueólogos, historiadores, sabios locais a contarnos o que desconocemos. Non se ama o que non se coñece. Sexa isto necesario para sermos de aquí. Traballouse demais. Que se crucen de brazos que nunca folgaron. Súa a ser a palabra. Pedagogía eficaz que atalla desmemoria. Todo a facer relato. Nenos, nenas, avós, avoas, a seguir na historia, desde nós. Decálogo antifriaxe para afastar o que planea nos rematar. Pasos a dar, propósitos que arroupan. Desarrefriémonos.